En resposta ao escrito presentado hai uns días no Concello, no que o Bloque Nacionalista Galego solicitaba o informe oficial por parte dos axentes de garda ese día, dende a Policía Local indícase que non se recolleu ningún incidente relacionado coa retirada da placa. Para os nacionalistas, este feito non deixa de ser chamativo, acusando a este corpo de actuar con escurantismo en favor dos intereses do equipo de goberno. Esos feitos non foron reflectidos, non están reflectidos na folla de servizo, o que demostra un ocultismo da realidade e un ocultismo protector dos actos realizados, parece ser, aceptados, desde logo, polo grupo que sustenta o goberno e polo propio goberno, aínda que non pola concelleira, dicimos protexendo precisamente os feitos, ocultando a realidade nos diarios e á sociedade. Por esta razón o BNG volve a pedir explicacións por parte da Policía Local e tamén o alcalde sobre todo o acontecido, o existir, segundo eles, indicios evidentes de que así foi. Polo tanto, o BNG vai a seguir traballando e demanda e exixe unha explicación total por parte da Policía Local e do seu xefe máximo, non só o xefe da Policía Local naquel momento, que queira que este fora, sino tamén do xefe máximo da Policía Local, que é o alcalde, que manifesten como é posible que feitos tan importantes senalados como os que se coñecemos polas distintas declaracións e incluso pola prensa non están reflectidos en esa folla de servizo.